Tosta chegou, moi bons días, familia. Que tal estamos? Como che vai? Como amenciche? Por favor, dime que tal. Porque hoxe hai receitadas boas, pero primeiro de todo é saudarnos, é dicirnos como nos vai a vida, é saber un pouco de ti, que últimamente non me falas nada, andas ás presas todo o rato, eh? Que che pasa a ti? Por que andas tanto ás presas, eh? Nada deso. Hai que botar un momentiño sempre para un e dicir, vai, ahora paro, ahora chego esta chebo, dame igual, hai que chamar ao xefe e dicir, amigo, empezo esta chebo, teño que facer un paronciño, que pasa? Media horiña, 25 minutos non é moito máis. Así que, claro que sí. De feito, debería estar estipulado xa no DOGA. Hai que parar sempre sobre a hora do está chebo, se vamos cambiando parar tamén, para ter o meu descansiño para tomar un cafetiño, tomar un té ou calquer cousa. Porque ninguén se pode perder esta receita que traio hoxe. Cordeiro guisado, cordeiro, unha pá ademais que teño aquí desosada, guisadiño con berenxenas e cunha salsa de piquillos que ides flipar. Por que? Moitas veces empregamos o tomate, non? Nos guisos, a típica base, que a min me encanta, ademais, se o facemos con cariño, a modiño, como facemos todo, nos está chego moito mellor, pero hoxe imos cambiar todo iso por uns pementos que temos aquí que xa verás como os vai gustar. Así que presento os ingredientes e empezamos xa a cociñar, que teño moitísimas ganas hoxe. Así que, benvido o está chebo e comezamos. Con que? Cun caldo, home. Cun caldo cos propios osos do cordeiro, que este a pá, a partiña dianteira do cordeiro, o que fixemos foi tostalos ben con as verduras e facer un caldo. Fixo no onte, vale? Así que aquí caldo, aquí uns feixós verdes, con que ísomos acompañar tamén ese toque crocante que nos gusta moito. Temos a pá de cordeiro, desosada totalmente e xa posta para grisar. Temos amendoas, temos un pouco de cúrcuma, un pouco de canela. Son sempre toques que lle quedan moi ben a este tipo de carnes, vale? Temos un pouco de pemento, neste caso agridoce. Temos temos comiño, algo de menta, un pouco de coandro, vai chover na casa. Coandro vai traballar Iván con el. E por aquí, berenxena, cebola e, por suposto, para esa salsa, os nosos pementos do piquillo. E veña, ánimo arriba ti tamén, Lidia, que imos cociñar receitón. Que tal? Bos días, como estás? Bos días, Iván. Como che vai? Ben, vaime ben. Vaime ben, así apoyada. A veces xa de señora, eu son unha señora. Sí, é que xa de señora, son verdad? Así señora. apoyadiña, en plan, a ver, contame ti como che vai. Vede que eu xa levo moito feito hoxe a mañá, non? O que fago é un 24 horas, madriña. Mira, rapidamente, hoxe, non teño moita idea agora mesmo, estou así pensando se o cociñamos ou non. Contigo, gusta o cordeiro? Non me encanta. Sabía eu que tal. Xa verás como lle vou dar hoxe un refrigancho así, un colibrí dos meus, pa con un pouco de canela, un pouco de xenxibre e unha salsa de piquillos, che vai gustar un montón. Sí. Coandro por ti. Me dixen eu. Eu dixen, se non lle gusta moito o cordeiro, a mí non me gusta moito o coandro, imos facer unha fusión nuclear e comemos os dous o que hai. Pareceme ben. Na casa do cociñeiro cómese de todo. Sempre foi así, incluso con coandro. Non vai pasar nada. Eu que fago coandro é separalo, despois tiro millas. Mirade, o primeiro que imos facer, antes de absolutamente nada, é desamargar a berenxena. Sabes o que facemos moitas veces de quitar un pouco os cachiños de berenxena e imos facer o seguinte, mirade. Isto por aquí, que me vai quedar ben, vou collar tamén un cunquiño destes por aquí, así. Isto vou facer tal cual. Teño aquí un pratiño e o que fago é quitar o caperuzo desta berenxena, vale? Caperuciño así, e imos facendo unha cousa así. Veña, sabemos que a berenxena, ademais de que ten un pouco de amarguexo, depende, isto tamén falamos, se a berenxena está ben pretiña, acordademos que vamos ao mercado, e un saúdo a todas as froiteiras de Galicia, a todas, porque tedes un bo rollo que flipas. Nunca vi unha froiteira que estivera de mal humor. Non sei que pasa, que está, debe estar chea de cores, cerra aí, Ivanciño, debe estar chea de cores a cousa que os pementos, que as berenxenas, que as mazás, os limós, as limas, os plátanos, todo así metido. Eu creo que esas cores dá bo ánimo, porque sempre teñen un humorazo que flipas. Así que, primeiro, saúdo para todas elas e para todos os que están nos mercados, e o que máis importante é por que facemos eso. Ademais do amarguexo,
imos quitarlle un pouco de auga e despois tampouco vai beber tanto aceite Claro, porque absorbe moito aceite. na súa, neste caso non vai ser fritura, pero vai ser así como unha plancheada. Así que imos facer unhas rebandas bonitas, así deste tamaño, máis ou menos. Que mira que a mí non me gusta o sabor amargo e a berenxena é unha das hortalizas que máis emprego. Bueno, de feito, hai unha mujamara que tamén lle chaman, que Sí, se fai. Hai varias receitas que se fan ca berenxena, non? O babaganús, tal, pero o máis importante para min deste tipo de cousas é que cando se empeza a cocer cambia totalmente o sabor. Si que é certo que se o comemos así desta maneira, pois non me gusta moito, non crúa, que xa non se pode comer realmente, pero creo que o de mira, fritidas en Granada, eu viví en Granada un ano. Con mel, non? Cun pouco de mel. Fan unhas rebandas, neste caso fan tiras normalmente, podese facer de moitas formas. Xa fixemos aquí como guarnición unha vez, nunha receita, pero a verdad é que quedan maravillosas. Cousa que teñen tamén que, pa xente que non traballa con elas, oxidan rapidísimamente, non vos preocupedes, non pasa absolutamente nada. Nos o que facemos é cortar así, en medias luniñas, vale? E facemos unha cousa ben interesante, que vai ser isto. Teño aquí sal graúda, vale? Enchémolas de sal, despois vamos a lavalas, polo tanto non hai problema. E unha vez que as enchemos un pouco de sal, que lle vai axudar a sudar un pouquiño, vale? Esa auga da que estamos a falar, o que facemos nós é meterlle como un peso así, mira. Un pouco de peso, aí. E para que quede ainda mellor, eu teño de todo aquí, como en botica. Ala, aí, un peso de verdad. Aí van quedar un anaquiño. Mentres, nós o que facemos é o seguinte, mirade. Aquí hoxe hai un par de truquiños nesta elaboración. Por aquí empezamos nós. Lume a cachón, porque imos facer un guiso de cordeiro. Neste caso é a pá do cordeiro, ben desosada, ademais. Porque isto o primeiro. Dixen antes, os froiteiros, bicos e apertas, e as froiteiras. Pois as carniceiras e os carniceiros tamén. Por qué? Porque fan un traballo a veces. Eu se teño que poñerme a quitar o oso e tal. Non é nada fácil desosar a No, home, sabes, non é nada fácil para ti e para min. Bueno, para min, claro. Se os ves a eles, empezan aí cunha puntilla, pim, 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 e sacan todo. Deixaron o oso limpo, e fixen un caldazo que flipades. E antes falaba un pouco tamén, xa que nos vamos a poñer a falar do cordeiro, destas cousas, que hai xente que non lle gusta moito o cordeiro, pero eu creo que é un pouco cando o cordeiro vai moi vello, e algunha parte que ten moito sebo, vale? Que o sebo do cordeiro, a graxa, é o que máis sabe a cordeiro real. É o que ten ese sabor característico que a xente di non me gusta tanto. Que pasa? A canela, o coandro, ese pimento agridoce, ese piquillo que vai dar tamén ese toque de dulzura, non? Eso vai facer que ti despois, sí, é cordeiro, pero non saibas. É cordeiro, se é unha cousa e outra. Vai estar increíble. Por aquí, un chisco de aceite, lume, xa sabemos, medio alto, máis ou menos, e o que facemos é o seguinte, teño carne aquí. A veces preguntamos, mira, como ven perfectamente, isto é un traballo de auténticos animais, Mira, botolle sal, non lle boto sal, primeiro, antes, despois, falamos moitas veces, isto é un programa de cociña e a veces falamos desto. Cando vamos a rustrir rapidamente, dame igual botar aquí que aquí. A xente que me di que vas botar sal o cu da tarteira vaise estragar. Onde vas? Eu nunca estraguei unha tarteira por botarlle sal por riba, nunca na vida. Así que, grasiña por aí, que empece, isto vai a empezar a quecer, un pouco máis de calorciño, e aquí mesmo imos de botar xa ese sal, e, por suposto, un pouquichiño de pimenta que lle vai quedar moi ben. Así que, primeiro de todo, guisar. Neste caso, rustrir, para guisar despois. Mirad os cachos. Como? Moi mediterránea esta. Sí, moi de... Exactamente. Moi por os ten toque tamén árabe. Pola canela o tal, pero sí que é bastante mediterráneo. Pero o cordeiro tómase moito no Mediterráneo tamén. Italia, en Grecia, tal, tómase bastante. As ervas aromáticas, os froitos secos... Froitos secos, quizás a canela será máis baixa un pouco para outro lado, non? Para o tal, pero sí, ten ese toque árabe e tal. Moitas veces eu xogo con isto. A menta e o coandro, eu poño un pouco de menta para quitarlle un pouco o sabor ao coandro e así tamén engano o meu padal. Pero sobre todo o máis importante é o que dicimos sempre, Lidia, xente na casa, importantísimo. Cociña como che dé a gana. Os feixóns tiños aí, esta receita con feixóns e os piquillos. Foi falando ca miña madriña que me dicía, porque teño os piquillos aí nun bote, vanse me estragar, e dixen eu, botos, confitas un pouco, podes comerlos con unha guarnición, ou despois tritúralos, en vez dunha salsa de tomate, botas eso, e van ir tal cual. Como pensado, dixen, vou non facer non está chivón, para que vexas que non só falo, madriña, que tamén fago. Mirade, aquí, chisco de sal, veña, por riba, un pouquiño,
vale? E cando falamos do sal, moitas veces, un día destes hai facer unha elaboración na que o sal vai ter moito que ver porque vamos a facer sal para que deshidrate un pouco e despois faga unha capa crocante a carne. Xa verás, teño por aí, xa vou argallando receitas. Non podo parar de pensar, Lidia. Xa, é un problema, eh? En serio, non? Pola noite si paras. Pola noite paro cando dormir. paro. Eu creo que dormindo estou cociñando tamén un pouco. Digoche en serio, Eu teño ese mal tamén, eh? Sí, non? Sí, sí. Sempre a cabeza, como xa estou a 1000 cousas, teño que ter 1000 cousas na cabeza a vez, pero, aínda cando non as teño, a miña cabeza tende a ocuparse. Somos multitarea. Últimamente cada vez mandan máis cousas. Eu neste caso, para min, home, é un traballo. Moitas veces, non che vou mentir, a veces digo, buah, non sei que facer hoxe, porque hai que facer cousas diferentes pa xente, tamén hai que mirar un pouco a tal, a veces é máis ou menos complicado. Cólleme a cebola, veña, que vou poñerme con ela, que isto vai levar cebola por aí e vai meter. Dime, que vas a dicir? Che que era unha receita moi mediterránea para comentar un pouco, falar un pouco da dieta mediterránea, porque falase moito da dieta mediterránea. Que é a veña, va, que é a dieta mediterránea, vale? Tema. Que pensas ti que é a dieta mediterránea? Porque falase moito, pero temos claro que é seguir unha dieta mediterránea. Mais ou menos, eu creo que sí, non? Eu creo que sí, bastante verdura, aceites de oliva, este tipo de cosas. O aceite de oliva como graxa principal, non? Vale. Hai unha representación mayoritaria de alimentos de orixe vegetal. Ben. Inclúen pouca proteína animal e a pouca que inclúen en proporción, tanto en frecuencia de consumo como en proporción no plato. No plato, que isto é importante, a proporción. Ben? Hai máis de outras cousas sempre no plato e dentro da proteína animal priorízase o peixe azul. Vale, o peixe azul sería, eso sería dieta mediterránea, vale? Mira, priorizar. Priorizar, sí, pero non estaría metendo eso. Sí que sabía que había moito máis verdura que no prato que carne, porque hai moita xente que está acostumada a meter 4 ou 5 bistés e botar un tomate, un cachiño, e di, xa está. Non, ese non é mediterráneo, ese é de la mos. Tamén outra cousa característica da dieta mediterránea é que empregamos os cereais e os seus derivados nas versións integrais. Vale. Estamos a falar que a dieta mediterránea era a alimentación que se levaba pois nos países que vayan ao Mediterráneo, ¿no? Pois en Italia, en Grecia, pois en España, en diferentes países, ¿no? Pero claro, que se facía antes. Non quere dicir que sexa o tipo de alimentación que se leva agora, porque agora temos unha hiperaccesibilidade de outro tipo de alimentos, un estilo de vida completamente diferente. Eso non quere dicir que non sexa posible, se dificulta máis, pero ter claro un pouco que, porque moita xente considera, bueno, dieta mediterránea, pois nada, botelle unha ensalada aquí e estou facendo dieta mediterránea. Sí, boto 4 aceitunas e acabei, non? Porque tamén é moi mediterráneo a aceituna ou non a oliva. Sí, a oliva. Por que o tema dos beneficios da dieta mediterránea? Porque estúdase que sirven para previr enfermidades cardiovasculares, que son unha das doenzas, causas de mortalidade e morbilidade. E cada vez máis, non? Sí. O cancro, enfermedades neurodegenerativas, estánse a pôr en marcha un montón de investigación, sobre todo co aceite de oliva, o Alzheimer, e todo este tipo de... As relacións que poden ter o consumo dese tipo de graxas, de aceites e tal, vale? Temos agora unha poboación cada vez máis envellecida e son enfermedades que se dan con máis frecuencia. Es que tamén hai que pensar un pouco deso. Antes a xente morría con 50 anos, con 40 ou tal, non? E agora chegamos ata os... Miña avoa ten 94, Está como unha rosa, Maximina, como unha rosa está. É verdad, falo en serio, home. Ela di que xa perdeu moito, xa sabes como son as avoas. Perdi moito, pero despois está o fío de todo, escoita increíble, ve increíble. Maximina, bicos para ti. E xoga a partida e faz trampas. Faz trampas, que o vexo eu, faz trampas, Maximina. Como que non, é máis tramposiña. Moita gracia me fai. E rise, cando a pillas, rise. É boísma. Pero entonces, estáse a estudiar un pouco que esas grasas... Que tal? É unha dieta que realmente ten moita sona, moita moda en outros sitios como de saudable, non? Claro, porque non estamos acostumados a ter infinidade de produto bo a nosa disposición. E olvídasenos que, pois, noutras partes do mundo non temos, pois, por exemplo, pois, esta disponibilidade de froitas, de verduras, xa, por exemplo, en países máis ao norte de Europa, non teñen, o sea, froitas e verduras polo clima. Non teñen esa horta, esa horta natural que podemos ter por aquí, é verdad. Por iso que... Somos moi privilexiados nesas cousas no produto. Que a veces falamos e non sabemos. Ti viaxa por aí, xa verás o que ves. Por iso se considera unha das mellores dietas do mundo, precisamente, pois, porque está moi rica en sustancias fitoquímicas, antioxidantes, que falamos moito deles, pois basease tamén no consumo de froitos secos, a base, a aceite de oliva de froitos secos. Que son graxas tamén, non? Que son graxas tamén, non? Pero sobre todo eso, legumes, cantas máis mellor, que falamos moito
dos legumes. Sí, non, ti desde que chegaste esta chegou as legumes, están aí sempre. Eso, non é que non haxa carne, sino que dentro da carne priorízase a carne branca, máis polo, pavo, coello, e, igualmente, ainda que sexa carne branca, botamos no prato máis cantidade de outras cousas. Pois, por exemplo, fago polo, pavo, coello, pero botolle, pois, os feixóns, botolle un arroz integral, vale? Non só, ou a pataca. Exactamente, vale. A pataca tamén valería, pero non sempre pataca como facemos aquí, que sería un pouco entón xogar con eso, vale. Hai unha variedade, agora que se fixo aquí, que é a dieta atlántica. Sí. Que é un pouco adaptar a dieta mediterránea aos alimentos que temos, aquí. Sí, déixame coller os allos estes e sígueme falando, porfa. Atlántica, logo, entonces, que sería? Unha especie de mediterráneo con ben de peixe do noso. Exacto. Bueno, eso é verduras das nosas. O sea, está o grelo, está a pataca, non, como principal fonte de alimentos ricos en amidón. É unha adaptación da dieta mediterránea con alimentos máis que temos aquí locales, non? Vale. Si escoitades falar da dieta atlántica, pero bueno, un pouco as mesmas premisas que a dieta mediterránea. Estaría ben, esa seguida está ben. E cando falamos de peixe azul, a veces que eu creo que xa te preguntei, pero para xente que tal, cando, por exemplo, unha robaliza, vale, cando está en graxa, sube por encima, sería peixe azul tamén. Pregunta, a robaliza pode ser semigraxo ou azul, dependendo un pouco do porcentaxe. O porcentaxe depende da época do ano, señores, na casa, que moitas veces o peixe azul, ala, bonito, é atún, é xarda, non. Depende da graxa, vale? E, polo tanto, hai peixes que depende da época do ano no que están, de cría e de tal, pois poden ser ou pertencer nese momento a un peixe azul por esa graxilla da que falamos. Pero o xurelo, a sardiña, que en fin, que hai moitos. Sí, pero esa é como que xa está dentro de, non? Pero o rodaballo e tal, ese tamén é peixe azul cando está nese tipo de graxa. Mirad o que temos aquí, un segundiño. A dieta atlántica é a mellor. É a mellor. Mirade, aquí temos esa cebola que empezou xa a coller esa cor polos tumes que nos deixou o cordeiro. E agora, o que vou facer rapidamente é botar un bilisco de aceite nesta tarteira, nesta tixola, perdón, e imos facer unha cousa, que é coller eses allos rapidamente, mira o que imos facer, porque polo de agora, isto vai marchando. Imos laminar os allos. Estes allos, non imos a confeitaros, imos a aromatizar un pouco. Ese aceite rapidamente e imos botar os pementos de piquillo, vale? Que xa están feitos. Están feitos e tal, que pa, imos a confeitalos un pouco, pa despois, xa veredes. Mirade, allo por aquí, ben, vai collendo lume, e imos a aproveitar tamén un pouco do caldo propio dese pemento. Mirade, isto por aquí. Que típico, botarlle os pementos estes aos guisos de carne aquí en Galicia. Típico, encántame. Sabes o mítico? A mí sempre isto sempre me recorda. Eu iba moi pouco de restaurante. Cando ibas a comer por aí, igual comía, eu case sempre, isto xa o dixen, os lagostinos o allo, por exemplo, encantábame como se chama? Entrecot, o entrecosto. E sempre che poñan unha pataquiña así medio tal e poñan un pemento en riba, verdad? Vale, mirade, aquí temos a tixola con un pouco de allo. Chimpo un pouco do líquido que viña cos propios pementos, vale? Os pementos están despepitados, están de todo. E o que fago agora é empezar e botar aquí uns pouquiños. Isto así é tan sabedor xa por si só que flipades. Aquí o que facemos nós é isto, así. Vamos a botar non todos, máis que suficiente, con 2, 3 máis, mirade, así, a min chégame. Veña, outro, por non tirar. É un pouco máis dese líquido, unha especie de almíbar que traen. Pomo por aí, por favor. Vale, o que facemos agora é a lume pequeno, vale? Ir traballando neles, con ese allo, con tal. Lume pequeno que yo vou baixar agora mesmo. Como teño a cebola no seu sitio, o que quero que me traia esas especias, porfa. Cólleme, eso é, vale, para que vayamos xogando un pouco nelas, mirade. Cúrcuma, vale? Pa dentro. Antes de nada, aí, encima da cebola. Un chisco de canela. Neste caso, un chisquiño. Veña, non toda. Perfecto. Eso é comiño, hai que ter cuidado. Isto sei que che gusta. Bueno, veña, hoxe cargolle un pouco que che gusta a ti. Veña, un pouco de xenxibre, este tamén. Neste caso, en pó. Esa canela que vai ese toque. E o toque de agridoce vai para aquí. Vale? Que ten un pouco de afumado tamén e vamos metelo aí. Vai tirando todo, eso por aí. Veña, agora o que fago é remexer rapidamente, vale, esas especias, xa ten ese ulido característico e o que fago de primeiras é botar o cordeiro. Veña, de novo, así, dunha pada xa, aí che vai. Eso é, esos propios líquidos xa fan que non se me queimen as especias. Empezo a remexer agora desta maneira tan tranquiliña e imos guisar, vale? Isto, con esta cebola, nada máis,
imos guisar durante 40 minutos máis ou menos. Collemo caldo, pomo aquí, por favor, teño unha tapiña, e mirade agora, teño isto por aquí, vale? Vou no remexer, sobre todo, porque como ten bastante líquido que lle botei do tal, non teño medo que se me queime o pemento, vale? E o que fago é remexer un pouco eses pementiños, xunto co pemento en pouco que lle puxen, máis os allos. Isto, ímolo, dentro de 10 minutos, 15, triturar, vale? Ahora vamos deixalo así tranquilamente que vaya confeitando. É unha maravilla. E aquí, como temos a carne ben rustrida, esa cebola, esas especias, o que fago é regar ca carne, co caldo, un pouquichiño, vale? Non teñamos presa, non temos tampouco que afundir absolutamente todo, nin cubrir. Con isto é máis que suficiente. Deixo o caldo por si precisa durante os 40 minutos e se quero despois un pouco quitarlle espesor a eso, tamén podo botalo co caldo. Pero polo de agora, o que facemos é o seguinte, resumo. Isto confeitamos 10 minutos. Isto 40, máis ou menos, vale? 30, que guise ben. E así tamén deixamos que esa berenxena se vaya desgrasando, vamos colocando unos feixóns verdes e un par de cousas máis, e nun chisquilichasqui chegamos, empezamos a montar todo e casi acabamos. Veña que vai! Veña, Lidia, que xa non queda nada, xa non queda nada. Unhas pouquiñas, así, a metade das que tes aí dos feixós. Déxame probar isto de sal, eso sí. Se nota a cor da cúrcuma. A cúrcuma, ese olorciño, ese cheiro a cordeiro, como me gusta a min, Non lle boto sal, está perfecto, perfecto. Veña, apagamos tamén aquí estas berenxenas, que mirade, un dos trucos principais é o que che dixen antes. Veches o que falábamos un pouco de se as amargueixas e lle quitas co sal, tal, choupa un pouquiño aceite de todo e tostan moitísimo mellor. Así que isto, así, directamente, pa aquí que vai. Veña, así, eso, para aí. Perfecto, temos as berenxenas por un lado, déixame ver todo. O guiso, sabedor non, o seguinte, está increíble, carallo, ai, encántame. Isto por aquí, veña, perfecto, sí, chégame. E agora, mira o que teño por aquí, é verdad, repaso. Aceitiño, un pouco do zume, non? Dos pementos, que tamén día, ese allo, ese pemento que lle puxemos que era un pouco afumado agridoce, non? Que falamos un pouco de... E, mentras confeitamos durante 10-15 minutos, o que fixe foi botarlle unha pingueira de caldo, vale? O que facemos agora é isto. Unha salsa de piquillo que se fai en un santiamén. De feito, estou a pensar agora nunha pescada, vale, en pan feito ao vapor, un pouco desto na pau por riba con a salsa de piquillo, e isto é maravilla. Triturar como guarnición. Claro, directamente, sentar. Isto é porque quero leválo aí. E porque hoxe xa leva isto, máis eso, polo tanto, os cachiños de pemento non eran necesarios. Sí, che me gusta a min, veña. Así de rápido, de sinxelo que facemos nós estas cousas. Polo tanto, mirade como vai. Quito isto, veña. Tapiña para aquí. Agora empezamos a xogar. Esta, vou facer isto para non manchar nada. Imos facer así. Isto, un pouco tal que así. Facemos isto aquí, que bautizar o noso cordeiro. Eu pensaba que ias botar despois na decoración. No, Vai para claro. No. Isto é pro guiso, porque aquí ainda lle quedan agora 10 minutiños, 15, vale? Tivemos 40, 50 minutos este cordeiro. Ainda lle queda un pouquichiño. Entón, facemos algo tal que así, vale? Sacamos isto por aquí. Isto despois indo a paño. Isto, sabes o que fago eu, non? La. Sabedora non, o seguinte, espera. Limpo un pouquichiño as maus. Mirade, agora temos cores xa, verdad? Aquí sí. Pois eu o que preciso é botarlle un pouco de lume. Aquí, que isto se empece a remexer. Botamos de contado tamén esta berenxena para aquí, porque se acaba de guisar. Por eso quisimos helala un pouco. Vale, isto é como o guisiño que se vai facendo... Non está feita de todo. Non está, mira, está machucadiña, está tal, pero dentro non tal, porque é simplemente unha chaspeada pola... É como rustrila un anaquiño. Por iso dos anacos grandes, non? Para que non se desfaga. Exacto, para que non se nos desfaga. Moi ben, Lidia. Ti xa estás preparada para meterte na cociña do Estachebo, Estou cho dicindo xa, Se pillo unha baixa, se pillo unha baixa non se acaba isto. Sigue Lidia aquí. Vale, eso por aí. Agora moitas veces
Importante, falamos de non meter moito a culler, temos unha de pau tamén vale, pouco a pouco dar unha pequena remexida, ben? En esta salsiña que temos aquí, que poñemos desta maneira, que vou eu bautizar tamén estes cachiños, mira, así, para que se vayan movendo, e que pouco a pouco vayan collendo o seu sentido, tanto a berenxena e tal, e tamén mesturando os sabores, o que fago é o seguinte, mira, collo estas que me puxeches ti aquí, e fago tal que así. Un corte, neste caso encántame o corte un pouco así biselado, vale? Porque vou unas metendo. E encántame tamén isto porque a xudía, casi como guisante, a min gústame que trisque bastante, xo dixemos moitas veces. Se queres cocela un pouco máis, cócela. E así vou tamén metendo por aquí esta choiviña. Pica o feixón para metelo nos guisos. Pouca xente, verdad? Miña nai fixo sempre, e nos potaxes e tal, a mítica que ten aí unhos feixóns, sempre se lle deron moi ben na finca. Entón, o que facía, que fai unhas lentellas, mételle un pouco, e vai pa diante. A min, isto, encántame encontralo. É o que dicimos moitas veces do que vas facendo na casa, que che vai metendo na cabeza, eu creo que se fai que consideramos normal o que se fai na nosa casa, que exactamente, é un pouco religión xa para min. É este corte de feixós. E mirade, porque isto queda maravilloso. E agora, só teño que facer unha cousa. Mira, de feito, bueno, eso ímonos meter, non seremos tan mixerentos. Isto me lo temos rapidamente. O que vou facer agora é tostar, xa de último, esas améndoas que veñen crúas, se veñen tostadas non pasaría. Tostas un pouco e ímolas picar. E xunto con esa menta e con ese coandro, oxe coandro, sí, oxe coandro, imos facer toda a mestura final, vale? Pero aquelo vai ir xa en crú, aquelo sí que vai ser o topping total. Polo tanto, eu collo algo tal que así, mirade, isto por aquí, imos agora remexendo, subimos un pouco o lume, estes feixóns que se van ir facendo aquí, xa vos digo, 6-7 minutos, que a berenxena que non se nos desfaga e que se acaba de facer perfectamente o... Eu xa empezaba a vexar, Xa empeza... Home, con este unido, pois está... Que? Boa pinta ou non? A mí encántame a berenxena. Empeza isto a ter moito sentido. Vale, pois empezamos agora a cocer un pouco máis, saco a tixola, cólleme os améndoas, porfa. Metemos aquí un pouco de lume e vos xa sabedes na casa como vai isto. Tostamos con moito coidadiño estas améndoas que vayan collendo e sacando os seus aceites esenciais. Nada máis e nada menos. En 2 minutos van a estar. No forno tamén se fai, pero non vou encender o forno, verdad? Agora para isto. Machucamos un pouco, que para iso está a machucadora profesional. Un pouco de coandro, un pouco de perexil e témolo. Tráeme pasmadas. Chisquili chasqui. Empezamos a comer, xa veredes. Isto vou non facer todo xunto, xa directamente así. Hoxe cociñamos cordeiro guisado con berenxena e salsa de pementos. Comezamos selando os anacos de cordeiro cun chisco de aceite, sal e pementa, ao mesmo tempo que picamos a cebola para rustrir uns minutos e logo engadir cúrcuma, canela, comiño e xenxibre, remexendo para volver a incorporar o cordeiro e cubrir co caldo para tapar e deixar cociñar uns 40 ou 50 minutos. Mentres, nunha tixola, engadimos os dentes de allo laminados, os pementos de piquillo, máis o seu líquido e un chisco de pemento agridoce, deixando que se confeiten para logo triturar ata conseguir a textura desexada e integrar no noso guiso, xunto cuns anacos de berenxenas salteados e os feixóns verdes ben cortados. Só queda empratar cunhas améndoas tostadas e machucadas, unhas follas de coandro e menta por riba e a papar! Ai, Dios mío, como arrecende este cordeiro, bonito che quedou, Sí, bonito, pero ten ese toque de canela tamén. Xa verás como che gusta. A min tamén me arrecende un pouco o coandro, non sei que farei con iso, pero a realidade é que colle un cachiño de pá de cordeiro, guisa con tranquilidade, un par de especias e unha salsa, eso sí, de piquillos. Despois, un pouco de feixou verde e, sobre todo, esa berenxena rustrida e despois posta a guisar, e guisote de cordeiro do Estache Bo. Aburiño! Ai, eso lévalo, carambas.